Veciños ya chegados. Aquí volvemos ca foliada ao pueblo de Cernado. Este sonido ten un valor inmenso. Un ritmo que moi probablemente pois, dos máis antigos da Península Ibérica. Para min hai 4 elementos significativos. Un é o tema do permiso para traspasar as fronteiras sagradas da comunidade. 2, o toque, que aglutina a todo o folión. 3, a foliada como forma de diversión comunitaria e preparación ao pobo, para divertir o pobo. E 4, a danza xiróvaga, que é única en Europa a nivel de entroidos que conserven unha danza desa tipo. Sallan moito baile? Agora xa non, porque xa son tan antigos os noviños e xuntanse ás noites e bailan hasta que se cansan para que aprendan. Xa hasta trouxe unha invitada directamente desde Laza. E non é unha señora cualquera, é unha artistaza. Mariana Carballal, señores! Eu acabo de ver un espectáculo teatral que é a foliada na que os veciños construyen comunidade. En principio, para mí xa iso é moi grande. Este é como a todos, solo pensa en dormir ao quente, pero ahora que teño todo grabado, vai non saber toda a xente.